Trinidad.
quero dar unhas pequenas palabras tamén en relación ao programa que estamos a desempeñar, ainda que temos a versión digital, tamén debido a voz está ben, e si concentrar toda a nosa atención na música, pois levamos a unha primeira parte do concerto Comiñada. Este concerto leva o sobrenome de Música dende a Tradición, e agora irán comprendendo todavía máis por qué abrir as seguintes pezas de repertorio que vamos a ir interpretando. Antes de nada, comentar que para nós é un concerto moi especial, como todos eles. O concerto de Nadal sempre o primeiro concerto de programa dentro do curso académico en cada curso académico, e, por lo tanto, a nosa primeira posta en escena dende que comezamos ensaios en setembro. Ademais, hoxe, especialmente, incorporase a este proxecto o Podo Universitario, que ainda que ten unha máis que longa historia e máis longa que a propia orquestra, pois comeza unha nova andaina, tamén comeza un vínculo que agardamos que sexa permanente e polos séculos que siguen. Que para isto están estes proxectos e que así deben ser continuados. Como decía, retomando o tema do programa, pois puideron escoitar unha fuga. A fuga é unha forma musical recoñecida con características propias, onde un tema principal que se chama Suxeito vai facendo diferentes entradas. Puideron notar con Trinidad que iba sucedendo esas entradas ao longo da peza, pero ademais é unha fuga, neste caso declamada, cada coro e sin entoar, que lle chaman geográfica. Por qué? Porque cada texto son lugares ou pequenos matices dentro do que sería a geografía, que nos ven moi ben para ilustrar o que é a música dentro do propio aspecto do ser humano, que é algo global, algo xeral. Por lo tanto, é un bo punto de partida para precisamente este tema da música dende a tradición. Escoitarán, igual que a música de Bottesini con Valgrandina de solista, escoitaron o concerto número 2 para contrabaixo de orquesta, de corda, que ten tradición tamén, non só para os contrabaixistas, que é un dos concertos máis recoñecidos, sino tamén porque a evolución da música levou a diferentes estilos e nos atopamos nun estilo con Bottesini finais do clasicismo, as primeiras puntualizaciones ou matices do romanticismo que vai surgir despois. Pero agora vamos a Beni tamén unha obra gregoriana, por lo tanto estamos facendo unha viaxe dentro dunha máquina do tempo e de diferentes tradicións. Beni Manuel, é unha peza ben acaída para o momento, xa que estamos no concerto de Nadal. Pero agora empeza o interesante respecto a esta idea que estou comentando. Vamos a escoitar dúas danzas de moitas, de catro en concreto, que ten Brahms, danzas húngaras, onde recolle música popular da súa terra e a transforma ou faise con ela para ilustrala no seu propio estilo. Un estilo romántico nese momento e o propio estilo do compositor de Brahms. Así que, como decía hoxe no ensaio xeral con público, que tamén explicaría algunas cousas, están invitados aos próximos ensaios xerais con público, dicía que vamos a escoitar moito de Brahms nestas danzas, pero tamén moito da tradición. É unha mistura casi perfecta. E coa mesma idea nos vamos a Bartók, outro compositor, coas súas danzas humanas. Xa estamos aí para a zona, pero vamos a escoitar esas dúas tradicións levadas á música propia de cada compositor e ao momento no que vive. Despois escoitaremos unha peza galega que recoñecerá, pero adaptada a tempos actuais. Espero que guste, bonita, E despois escoitarán un guapango para rematar o concerto, onde poderán ver o guapango unha forma mexicana tradicional, herdada das antiguas movimentos rítmicos que
España e que foi trasladado nos viaxes e ademais na mistura que se provoca coa poboación indígena, pois surden novos ritmos e novos estructuras que se reflicten en diferentes tipos de danzas, en este caso o guapango, de Pablo Moscallo, o compositor, e despois se aplauden saber.
dicía na intervención anterior, agora para rematar este programa temos unha peza moi especial, xa tocamos alguna vez esta universidade, máis dunha, e repetimos de máis no Nadal pasado, que non pude, por unha boa pausa de paternidade, pero dirixiu o noso tamén ben querido profe Iago Ladiño, e vamos a repetir este ano, xa empeza esta tradición nosa, porque a mí sempre moi ben este programa, como comentaba antes. Quería antes de nada, desta última peza, agradecer o apoio que estamos tendo cada vez maior dende a nosa vicerreitora das Mudias e tamén o equipo Ricodar, pero ademais tamén o equipo da área de cultura, sobre todo Pablo San Pedro, Mercedes, Eloy, Sigrid, bueno, Pina, todos, según que se me quedan, Víctor, Juan Carlos y Roberto, pero é moi importante porque o proxecto vai cumplindo anos, este é o 13º, e ainda recordaba outro día cando fixemos o concerto inaugural deste curso co coro, que foi o venres, cantamos solo a capela o coro, pois nos inicios entrábamos aí atrás a orquesta, éramos 13 persoas, e en nada me deu un montón, e ademais pois pasando casi 1000 e pico alumnos en todos estes anos, porque é unha orquesta que se renova moito. E, polo tanto, por esa renovación, quería que se puxeran de pé os que hoxe se bautizan na orquesta da universidade. A ver... Son poucos, a orquesta cambia case a metade de ano en ano, e unha cousa moi interesante que falo moitas veces é este aspecto de que os que son veteranos van instruindo aos recén chegados para ser veteranos despois, e é como un ser vivo onde as células van cambiando, pero o ser vai medrando, porque a verdade é que hai cousas que por sorte de desgracia, pois levo todos estes anos, espero que continue outra persoa no futuro, pero eu cousas que dixen fai, pois non sei, 10 anos, a saben, non sei como, pero a saben. Entón, é moi interesante tamén isto. E quería agradecer a mí tamén, que sempre se me deixa aí medio esquecido, aos profes que participan e que hoxe algún deles están con nós, non? Clara, os chelos, Laura, muchas gracias por la respuesta. Y alegría. La colaboración es inestimable porque al final somos un equipo que conseguimos hacer que a rapatada ou a mocidade pois viva dende a saúde a música clásica e a música en xeral, e, bueno, non sigo, pero guapamo de comunicar.
Hola. Bueno, boa noite, muchísimas grazas. Antes de tocar unha última peza en resposta aos calurosos aplausos, as integrantes do coro da Orquestra da Universidade e da Orquestra da Universidade queremos compartir con todas vos a nosa adhesión coa declaración institucional compartida pola Universidade de Santiago de Compostela neste mes, aprobada no seu claustro, que dio o seguinte. En relación coa terrible situación que se está vivindo en territorio palestino, desde a Universidade de Santiago de Compostela demandamos o cesamento dos crimes de guerra a fin do bloqueo humanitario e a retirada de tropas israelís en Gaza e Cisjordania. A comunidade universitaria chama ao cumprimento estricto da legalidade internacional e dos dereitos humanos. Consideramos que estas condicións son garantes para a consecución da única situación admisible, a paz en Palestina. Por todo isto, dende a Universidade de Santiago de Compostela, demandamos o alto o fogo inmediato sobre estes territorios, así como o apoio oficial e institucional á Corte Penal Internacional para investigar os crimes de guerra e de lesa humanidade. Sen máis, darvos de novo as gracias e desexarlles un moi bon Nadal que oxalá podamos vivir en todo o mundo unha noite de paz.